Ante a acumulación de algas nos seus areais, os patróns maiores de Rianxo e Vilanova decidiron impulsar un proxecto conxunto que facilite tanto a retirada como a reutilización deste recurso. Sí, isto foi o ano pasado, cando empezamos a ver que había moita cantidad de algas. Era un proxecto que xa faláramos os patróns todos da ría en facer un tipo deste proxecto, e como non iba adiante, decidímoslo facer entre nós e Vilanova. Falei ca de Vilanova para este proxecto, ela doume pa diante, dixo que sí, que estaba de acordo en facer, que eles teñen o mesmo problema que a nós, é buscarlle unha solución a algo que temos no mar que nos perjudica moito nos bancos marisqueiros. Nunha primeira fase analizarase a composición das algas, co fin de determinar o momento idóneo para a súa recollida, así como os posibles usos e destinos do produto. Neste proxecto van a analizar o que é a composición, que tipo de propiedades teñen, para que sirven e todo eso. Pois o tema de Manolo é o tema de temperatura de agua, cando é o momento idóneo para recollelas, máis ou menos, ou cando é o momento de que empezan a aparecer o tipo de algas esa. Monitoriza o que é o mar, para saber a temperatura, a salinidade e todo eso. A idea máis ben en principio é esa, saber que composición teñen e todo eso. A este ano, de cara a outros anos, a idea sería saber como se produce calquer produto que queiramos sacar dese tipo de algas. Ademais de dar solución aos problemas que ocasiona a acumulación de argazo nos bancos marisqueiros, este proxecto busca tamén diversificar o sector a través da explotación dun recurso tan abundante e con tantas posibilidades. Tamén diversificas un pouco o sector, porque sería unha forma de incrementar o que é cartos na cofradía de cara aos mariñeiros, porque se eso vemos que ten unha rentabilidade que si para sacar algo económico, é unha forma de que tamén se buscar un tipo de arte que non dañe os barcos, os bancos marisqueiros, e que se poida sacar unha rentabilidade económica a esa alga. Durante os próximos días iniciaránse as primeiras mostraxes na Praia da Torre en Rianxo e na de Castelete en Vilanova.